En que consiste a monarquía feudal? Que teñen de diferentes estes reis feudais fronte aos outros ao longo da historia? Por que se di que a sociedade feudal é estamental? Que funcións tiñan os diferentes grupos sociais na época feudal? A estas e a outras preguntas tentaremos dar resposta neste episodio. Son José Antonio Martínez e estás a escoitar Historia Takeaway, o podcast que saca a historia das aulas para que a leves e a escoites onde ti quiseres. Historia Takeaway. Neste episodio, seguindo desta serie que estamos a dedicar á historia de España de segundo de Bach, viaxamos á Idade Media. E desprazámonos porque imos falar do feudalismo, ou réxime feudal, un sistema político, económico e social que vai caracterizar non só o período medieval, senón tamén a Idade Moderna. A primeira vez que alguén falou de feudalismo foi un tal Conde de Boulainvilliers, con este nome francés, por suposto. Isto foi a principios do século XVIII, non hai tanto. Porén, o concepto fíxose máis popular grazas a Adam Smith, que na súa obra está moito máis coñecida, A riqueza das nacións, fala de goberno feudal e de sistema feudal. Foron os ilustrados quen difundiron o concepto, e así, un 4 de agosto de 1789, a Asemblea Nacional Francesa, no seu proceso revolucionario, declarará abolido o réxime feudal, é dicir, todos os dereitos xurisdicionais que estaban en mans dos señores, que deberían volver á nación o Estado. Será outro gran coñecido, ideolóxicamente nas antípodas do pensador inglés, quen colocara o feudalismo como unha das etapas do desenvolvemento histórico da humanidade, entre a sociedade escravista da antigüidade e a sociedade capitalista do seu tempo. Estamos en pleno século XIX e falamos de Karl Marx. Sexa como for, dende posturas liberais ou marxistas, o feudalismo presentarase cun enfoque claramente pesorativo. Dicir feudal era falar de reaccionario, suntuoso, primitivo, despótico ou mesmo opresivo. Mais non vos preocupedes, non imos entrar en disquisicións historiográficas, imos centrarnos en que consistiu a época feudal na Península Ibérica. A monarquía feudal. Cando podemos falar de monarquías feudais? Surdirán nos séculos centrais da Idade Media, alá polo IX ou X, afianzándose entre os séculos XI e XII. Cómprenos facer unha pequena puntualización. Cando falemos de Reino de Galiza, de Castela ou da Coroa de Aragón, todos existentes na Idade Media, non podemos confundilos cun país tal como entendemos hoxe, por moito que haxa persoas que busquen a orixe dos estados actuais nestes reinos medievais. Estas monarquías feudais eran un sistema político, económico e social onde todo xiraba arredor da terra, da posesión da terra. A monarquía feudal foi un xeito de estruturar a sociedade arredor das relacións derivadas da posesión e da tenza da terra. E onde situaríamos a súa orixe? Pois no Imperio Carolínxio, en concreto, tras a morte de Carlomagno. O territorio do seu imperio será dividido entre seus fillos, como se fose a herdanza dunha propiedade privada do pai, dando lugar á creación de novos reinos. E isto chegou á Península? Pois sí, tivo a súa influencia nos reinos cristiáns peninsulares, como xa se pode observar no Reino da Galiza do século X. Con todo, non se vai seguir o modelo exacto carolínxio, e a influencia deles será maior nos territorios da futura Coroa de Aragón, froito da presencia franca na marca hispánica. O concepto é o concepto. A marca hispánica é o territorio fronteirizo que o Imperio Carolínxio estableceu no século VIII na Península Ibérica, ao sur dos Pirineos. Creado por Carlomagno no 795, este territorio defensivo, que a diferencia das outras marcas creadas polos carolinxos
nunca contou cunha estrutura administrativa unificada, tivo como función conter militarmente a Al-Ándalus. Para gobernar estes territorios, os reis francos designaron a condes, xa francos xa autóctonos, que xestionaron a defensa do territorio sendo os fieis aos reis francos. A partir de finais do século VIII, estes territorios foronse independizando, surdindo os reinos de Pamplona, a Coroa de Aragón e os condados cataláns. Mais que significa isto de monarquía feudal? Que diferenzas houbo cos reis anteriores? Os monarcas feudais son a constatación do debilitamento do poder do rei, en contraposición co fortalecemento do poder da nobreza laica e eclesiástica. Os reis precisaban da nobreza para acceder e se manter na coroa. E como conseguían ese apoio? Pois coa concesión de terras, denominadas beneficios e posteriormente feudo, que de aí ven o nome do sistema. En troca, a nobreza ofrecíalle un servizo, asegurar a súa defensa. Estas terras serían concedidas en usufructo, é dicir, a propiedade continuaría a ser do rei, mais a nobreza podería dispor dela mentre servise ao monarca. Como poderedes imaginar, co tempo a nobreza acabaría por se apropiar destas terras, facéndoa hereditaria. Nestes territorios, ademais de se enriquecer cos beneficios da propia explotación económica, ían sustituír o poder do rei. Deste xeito, nos territorios das monarquías feudais non vai existir un único poder centralizado. As características da monarquía feudal. O carácter patrimonial hereditario do reino. Mirade o que acontece tras a morte de Carlomagno. O imperio divídese entre os seus fillos. Non é que exista unha confusión entre o que é patrimonio privado do monarca e o público. O reino trátase como se fora o patrimonio propio do rei. Este carácter será predominante ata o século XIII, cando se comece a considerar o territorio dos reinos como un patrimonio inalieable, que tería que ser transmitido íntegro do rei ao seu sucesor. A soberanía real, primus inter pares. O rei é soberano, ten poder, mais ten un poder limitado. Primeiramente, ten que respectar os privilexios forais do reino, mais sobre todo limitado pola nobreza. Recoñéceselle unha primacía, mais entre igual, entre o conxunto da alta nobreza. Este é o significado de primus inter pares. Non é de extrañar, logo, os continuos enfrontamentos que se van dar neste período entre a nobreza e o rei, unha loita polo poder entre iguais. A partir do século XIII observarase unha evolución diferente entre o poder efectivo do rei, xa na Coroa de Castela, xa na de Aragón. Mentres que na primeira irase afianzando unha concepción autoritaria do poder que culminará en tempos de Isabel a Católica, en Aragón triunfará unha concepción pactista do poder, co que o rei se verá obrigado a conciliar os seus intereses cos da nobreza. A relación de vasalaxe como base do poder. Son as relacións persoais de vasalaxe as que estruturan a sociedade e son a base do poder. Como funciona? A concesión dunhas terras, chamadas feudo, en troca dun servizo, protección, é o que sustenta o poder. Estas relacións, que permiten ao rei manter a coroa na súa persoa, ao mesmo tempo que protexer as fronteiras do seu reino, unhas fronteiras que están lonxe de ser o que na actualidade entendemos polas fronteiras dun Estado, vanse estender por toda a sociedade. Os nobres, tanto os laicos como eclesiásticos, farán o mesmo, concedéndolles un beneficio aos vasalos, na súa maioría campesiñado, en troca de protexelos. A fragmentación da autoridade, o réxime señorial. A cuarta e última característica destas monarquías feudais foi a fragmentación política dos reinos. Non existe un poder centralizado. O rei comparte as prerrogativas do poder do Estado. Non ten o control sobre o que hoxe chamaríamos o poder executivo, a capacidade de mandar, o uso da forza, ou o nomeamento de determinados cargos. Isto sería compartido cos señores feudais. Tampouco posúen exclusividade a capacidade de establecer normas, de fixar e cobrar impostos, de autorizar a práctica de actividades económicas ou de gozar en exclusiva de determinados dereitos, como poderían ser a explotación de muíños, fontes ou a práctica de caza maior, por poñer algúns exemplos.
E, por último, a capacidade de xulgar os habitantes do reino tamén estaría nas mans dos diferentes señores feudais en cada un dos seus feudos. Vedes como isto está moi lonxe do que na actualidade coñecemos como Estado? Estes territorios, onde a nobreza e o clero van exercer o seu poder, denominaránse na Península Ibérica señoríos. Deste xeito atoparemos tres tipos diferentes, segundo quen fose o señor, ou sexa, quen exercese a autoridade, o de reguengo, dependentes directamente do rei, o nobiliario e o eclesiástico. A sociedade estamental. Dise que a sociedade do mundo feudal é unha sociedade estamental. Xa escoitarías este termo con anterioridade, mas non está mal lembralo. A poboación agrupábase en diferentes grupos sociais pechados aos que se pertencía por nacemento. Isto era un estamento. E que supuña isto? Que a mobilidade social era escasa. Nacías dentro dun estamento e aí ficabas. Cada grupo social vai ter unha función dentro dun imaginario colectivo que xustificará as fondas desigualdades que imos atopar entre eles. E de seguro teredes presente a imaxe do que se chama a pirámide feudal, a representación gráfica da sociedade deste momento. Na base, a grande maioría da poboación, o grupo dos laboratores. Este agrupaba a todas as persoas que carecían de privilexios, a maioría dos cales eran labregos. Observade como o termo laborator, que en realidade significaría traballador en xenérico, denomina en galego o labrego. Non é de extrañar, porque como o traballo era fundamentalmente agrícola, traballador era sinónimo de agricultor, labrego. Esta grande masa de poboación eran dependentes dun señor, ao que pagaban rendas, xa por seren os propietarios das terras que eles traballaban, xa por exercer o señorío jurisdiccional sobre eles, esa función que lle quitaran o rei e o Estado. A nobreza, os señores, encargaríanse de dar protección aos seus vasalos, o que justificaría esta dependencia do campesiñado, porque a función da nobreza, denominados en latín velatores, era asegurar a paz e a orde, co que mellor sabían facer, o uso das armas. Os señores eran propietarios das terras, do feudo, e a súa explotación económica realizaríase de dúas maneiras diferentes. Por unha banda estaría a reserva señorial, que sería cultivada por servos, e por outra banda estarían os mansos. O concepto é o concepto. O manso é unha porción do feudo, parcelas de terra de cultivo concedidas na Idade Media a cada campesiño para a súa explotación. A diferenza das reservas señoriais, estes campesiños serían persoas libres. Esta explotación da terra por parte do campesiñado produciríase a partir do acto denominado como a encomendación. Así, un home libre, sen terras propias ou sen medios de subsistencia, poríase ao servizo dun señor feudal. Que por que facían isto? Pensade no clima de inseguridade existente neste tempo, na falta dun Estado que garantise a súa supervivencia. Haberá unha tendencia cara a subordinación, cara a un sometemento voluntario dunhas persoas fronte a outras, na busca de protección. Nos reinos peninsulares medievais, o máis común foron pequenos propietarios rurais que entregaron parte ou a totalidade das súas terras a un señor, e en troca dun pagamento, o señor, laico ou eclesiástico, garantíalle a súa protección. Atoparémola co nome de benefactoría ou beetría, e veremos como nos séculos XIII e XIV se aparecen encomendacións colectivas de habitantes dun lugar a un señor. Na Galiza vais estender un tipo de contrato que pervivirá até o século XX. Estamos a falar do foro. Xurdido a fins do século XII, se realizarase no século seguinte, tanto en señoríos laicos como en eclesiásticos. O señor, o forista, tería o dominio directo da terra, como diríamos hoxe, sería o propietario, mentres que o campesiñado, o foreiro, sería quen tería o dominio útil da terra. O
O que caracteriza o foro é que era unha cesión a longo prazo, que tanto podía ser a vida de 3 foreiros ou de 3 reis máis 29 anos. En troca da terra, o foreiro ou campesiño tiña que lle proceder ao pagamento dunha renda, dun canon, ademais de recoñecer a súa vasalaxe a respecto do señor. Isto último implicaba outra serie de obrigas, ás veces gravosas, como realizar traballos agrícolas para o señor ou verse obrigado a acollelo a él ou as súas forzas nas respectivas casas e cos seus propios bens. Na península, dáse outra situación que favorece unha singularidade, a existencia dun campesiñado libre. Serán aqueles que durante o proceso de repoboación, que como xa dixemos nun episodio anterior, tiña máis que ver coa posta en explotación de novas terras que co despoboamento, pois este campesiñado vai ocupar territorios gañados al Ándalus. E non todo era campesiñado. A partir do século XII, froito do desenvolvemento urbano, atoparemos poboación non campesiña, artesáns, comerciantes, nas novas vilas que están a xurdir. Un bo exemplo son todas as que se desenvolven ao longo do Camiño de Santiago, ou as que xorden nas costas galegas, froito da expansión económica xa citada. Nelas tamén atoparemos outros grupos, fundamentalmente minorías religiosas, como poden ser os xudeus ou os mozárabes. Falamos dos laboratores, e entre os outros estamentos privilexiados xa mencionamos a nobreza laica. Só nos ficaría mencionar o clero, os oratores, un grupo privilexiado que fundamentaron o seu poder a través da súa función espiritual e serviron aos reis para afianzar o seu poder. Non podemos nin queremos deixar este tema da sociedade medieval estamental sen nos referir ás mulleres. Non son un grupo en si mesmo. En realidade, a súa vida dependería do estamento ao que pertencesen, polo que sería ben diferente dunhas a outras. O que si teñen en común é o seu papel subordinado a respecto do home, ficando na maioría dos casos relegadas á vida familiar, á casa ou á vida relixiosa. Os homes reproducirán no seu fogar o papel de señores da casa. Isto é moito, podemes facer un resumo? Como non, quédate con estes 9 puntos. Primeiro, as monarquías feudais aparecen nos séculos 9 e 10, consolidándose no 11 e no 12. Cunha orixe no Imperio Carolingio, o desenvolvemento destas monarquías nos reinos cristiáns peninsulares van ter características propias. Segundo, as monarquías feudais son a constatación do debilitamento do poder do rei, en contraposición co fortalecemento do poder da nobreza laica e eclesiástica. Os reis precisan da nobreza para se manter no trono, apoio que conseguen grazas á concesión de terras, o feudo. En contrapartida, a nobreza ofrecíalle un servizo, asegurar a súa defensa. Terceiro, os reinos feudais son tratados como patrimonio persoal particular hereditario do rei. Até o século XIII non se entenderá o territorio dun reino como un patrimonio inalieable. Cuarto, o rei feudal ten un poder limitado. Ten que respetar os foros do reino, sendo ademais considerado como un primus inter pares co resto da nobreza, o que xustifica as continuas loitas entre a nobreza e a coroa neste período. Quinto, as relacións persoais de vasalaxe son a base do poder. A concesión dun territorio en troca dun servizo é o que sustenta o poder. A Igrexa xogará o papel de legitimar ideolóxicamente este sistema. Sexto, nos territorios das monarquías feudais non vai existir un único poder centralizado. Existe unha fragmentación de autoridade entre os reis e os diferentes señores. Nos reinos cristiáns peninsulares, estes territorios onde reis, nobreza e clero van exercer o seu poder denomínanse señoríos. Existirán 3 tipos, dependendo quen fose o señor: o de reguengo, dependentes directamente do rei, o nobiliario e o eclesiástico. Sétimo, na época feudal a sociedade era estamental, é dicir, a poboación estaba agrupada en estamentos, grupos sociais pechados aos que se accedía por nacemento, onde a mobilidade social era escasa. Existían os estamentos privilexiados, nobreza e clero, e os non privilexiados,
na súa maioría formada por campesiñado. Oitavo. Todas as relacións sociais xiraban arredor da posesión de terra. Nunha sociedade eminentemente rural, se realizouse o sistema de encomendación, os pequenos propietarios rurais que entregaron a totalidade ou parte das súas terras a un señor, quen en troca dun pagamento garantíalle a súa protección. Xunto ás rendas pola posesión de terra, mesturábanse os pagamentos e servizos pola función xurisdicional dos señores. E noveno e último, a partir do século XII, comezaron a aparecer novos grupos sociais co desenvolvemento urbano. Existiron, así mesmo, minorías religiosas, xudeos e mudésares, grupos a marxe do sistema. Por outra banda, as mulleres, entre as que atopamos grandes diferenzas segundo o estamento ao que pertencesen, tiveron en común o seu papel subordinado respecto do home. Chegamos de novo ao final do episodio. Escoita non unha frase feita, só dixen noutros episodios. Se tes algunha dúbida, se hai algo que non entendiche, se hai algo que non che cadra, non dubides en poñerte en contacto comigo. Como? Pois a través de @facemoshistoria en Twitter, facemoshistoria@gmail.com se prefires utilizar o correo electrónico. E visita a nosa página web www.facemoshistoria.gal. Lembra que no noso blog atoparás por escrito o resumo deste episodio, porque xa sabedes, para os que chegastes aquí buscando unha axuda para as probas da BAU, na pregunta teórica só tes que escribir unha carilla. Tamén te achegamos ligazóns a outros contidos que che permitirán ampliar o que vimos de decir. Xa o sabes, pon no teu buscador Facemos Historia e de seguro que ali nos atoparás. Vémonos, escoitámonos.